Benvidos a Teloludi. Comezamos. Rematamos o mes do maio con unha chea de actividades. Este ano fomos premiados no certame Calmera Loureiro. A alumna de quinto de Jandra foi o primeiro premio da súa categoría. Angélica do sexto recibiu unha CSIC en poesía. As letras galegas deste ano foron dedicadas a Carlos Casares. E no cole celebrámoslo cantando e tocando o noso himno. Ademais das entregas de premio, o mes do lector, a fotografía de 2017, os alumnos de sexto leron textos relacionados co autor. É o concurso de fotografía. O concurso de fotografía que é o mellor de sexto ou de quinto. Traballou como profesor, xornalista e escritor nunha alianza entre Monteseu e unha casa sueca coa que casou. A súa primeira obra foi Vento Perdido. Gañou moitos premios como escritor. Dirixiu a editorial Garancia, a revista de teatro. En este mes tamén participamos en Trata con que o alumnado de 5 años e de sexto interpretou 2 obras no Teatro Jofre: A Bruxa Piruxa, La Besta e as Mil Facianas. Pasámolo moi ben. Xa no castelo de Bruxa Piruxa, Elena, Laura e Fran foron resolver o problema. Quédate aí! Quédate, Ruiz! No te jode, Elena. Se cae más suor, imbéciles. No me des tú, babear ni paciencia. Digo, majestad. Por aquí, por acá, curto, pego y curto y ya casi está. Rápido, o espello. ¡Qué guapas son! Ya hasta me parezco a Sara Carbonero. Sara Carbonero é como a nosa secretaria e con elegante xesto versallesco procedo a aplaudir o maciza que me atopo. Este domingo foi a tradicional carreira do Ensanche. E moitos nenas e nenos do cole participaron en ela.
Bienvenidos a Meteorology. Esta semana seguirán océanos con nubes y claros. Temperaturas en ascenso. Por lo tanto, no lloverá y fará calor. Es todo por esta semana. Luego. Esto es todo por esta semana. Hasta luego.